a miña familia, a miña nai de Carballo, bueno, do entorno, concretamente de Sísamo, Ramil, ou de Ramil Sísamo. Ramil é unha pequeniña aldea de Sísamo. Unha familia na pobreza absoluta, unha familia de sete irmás. Os irmás, é dicir, había que facer que todos traballaran, pois a servir o que fora. E por outra banda, a familia de meu pai, unha familia dedicada ao mar, o que era tamén unha familia con bastantes fillos. E entonces meu pai, que era o segundo en edad, pois un rapaz enormemente inquieto, con moitos problemas, e ademais ten problemas de vista, e, bueno, que de alguma maneira pois se desenvolve no mar e vai e acompaña a meu avó pois facendo de cociñeiro nese barquillo. Por tanto, estamos falando de unha familia vinculada ao campo, porque eso era ir a traballar aos sitios onde era posible, dedicada á agricultura plenamente, e a miña familia paterna dedicada ao mar. Por iso, en certo modo, mar e agricultura para min son elementos de referencia, independentemente de que eu logo me dedicara a outras cousas, non? Son elementos de referencia. Miña nai e meu pai se conocen na Coruña, meu pai facendo a mili. Bueno, pasa un tempiño, pouquiño tempo, e deciden casarse. Meu pai tiña dificultades para lle decía a miña nai, é que eu que teño dificultades de vista, e teño dificultades para traballar en unha serie de cousas, non? Pero miña nai, que era unha muller destas, lista de apellido, pero ademais moi inteligente e, sobre todo, unha buscavidas de hostia, pois a meu pai lle dice que, bueno, que nada, que ele afrontaba o que lle que afrontar. Deciden casarse, meu pai iba un pouquinho acojonado, pero acojonado pola súa situación personal, non? E bueno, deciden casarse e eso, se van a vivir a San Ciprián. Eu nazco no ano 42, no mes de xulio, nos datos que aporto, nacín, diríamos, o 12 de xunio, pero realmente nací o día 10, porque había que inscribirme, creo que en Viveiro, xa non estou moi seguro, para poder ter unha casa. A miña familia ali tiña unha casa medio derruída, entonces un tío meu lles axuda a arreglar unha das habitacións desa casa, e bueno, ali nazco e ali vivimos hasta que meu pai é detido, non? O deteñen porque el seguía afiliado ao Partido Comunista e se sentía pertenecente ao que era a guerrilla urbana, é dicir, que era de apoio á guerrilla. No anos 60 me incorporo ás Xuventudes Comunistas, e a parte do que me aporta a min, a miña familia, neste caso meu pai, pois me encontro con Julio Aneiros, con Paco Balón, con Paco Filgueiras, etc. Sobre todo con Julio Aneiros. E Julio Aneiros me axuda a entender como funciona a empresa, como funciona, é dicir, cales son as súas lógicas e a necesidade de enfrentarse con eso. Pero me axuda a entender tamén a ter unha visión máis global, que me axuda a explicarme en certa medida o mundo, de forma moi simple, pero que me axuda. Entonces, hai un momento en que é un momento en que digo, joder, claro, como non vi eu isto? Pois é verdad, hostia, pois... É dicir, ese darlle resposta ás dudas tremendas que tiña e tamén empezar a encauzar a miña disposición a traballar, vamos, a comprometerme, non? Termino a mili e volvo a Bazán, pero non volvo a Bazán.
salgo da mili e entonces Julio Aneiros, que era un dos dirixentes do partido aquí en Ferrol, pois me chama e quere falar comigo. E entonces me conta: mira, vamos a ver, hai un cursillo del partido organizado en Alemania del Este e nosotros queríamos que tú acudieras a ese cursillo. Unha vez que eu acepto, pois me plantexan, me plantexan a necesidade de pedir unha especie de excedencia. Excedencia eu creo que a pedimos por 6 meses, por 3 meses pedimos. Porque a idea era que, que esos 3 meses cubrirían ir e vir, estar ali un tempo. Que estando alá, logo, meu pai tuvo que solicitar 3 meses máis de excedencia. Me concederon sin problema ningún e estuve en ese cursillo. Para mí foi unha experiencia extraordinaria, porque aí sí empecé a conocer cal era o enfoque da política do partido. Hai que sinalar, primeiro, que a miña experiencia inicial entre o ano 1960 e hasta que vou a mili, esa militancia, se produce de forma un tanto esporádica. Aínda que eu donde estaba me sentía obrigado, diríamos, a conectar con outros compañeiros e a decirles o que eu pensaba, e etcétera, etcétera. Segundo, diríamos, cambia eso de forma bastante considerable cando salgo da mili e me incorporo a Bazán, que entón xa a miña militancia non era solo unha militancia política, sino era unha militancia tamén en relación directamente co mundo do traballo. Como se establece o estado de excepción, aproveitan para sacarnos da circulación a unha parte fundamental da xente que tiñamos, que liderábamos ou que dirixíamos o partido ou comisións, e entonces vamos detidos, Aneiros, Paco Filgueira e eu, e nos levan a Coruña. O 10 de xunio nos ponen en libertad, 5 días antes de cumplirse os 6 meses. Que habían logrado? Primeiro, sacarnos de circulación para xogar un papel mobilizador contra o proceso de guerra de Burgos, etcétera, etcétera. Unha. Dúas, que sabían que calquera de nós houbera presentado as eleccións sindicais e houbera salido, polas nubes. É dicir, e entonces as eleccións sindicais se organizan pois en marzo, por aí. Nós non podemos presentarnos, estamos na cadea, non? Pero non só se fixo aquí e outros moitos lugares. Entón, había unha nova representación sindical, os dous membros máis representativos eran Amores Riobó e traballando en esa proposta reivindicativa, e se solicita un convenio de factoría. E hai un momento en que a empresa acepta negociar directamente na factoría. É dicir, o sindicato vertical acepta que se negocie aquí. E temos, hasta o día de marzo, temos todo unha serie de asambleas que van increcendo e que vai subindo o número de personas. E claro, en un país de dictadura hai medo, pero cando ves que vas o primeiro día e non pasou nada, pois hai ten en conta que estábamos 6.000 traballadores en ese momento, parte das compañías auxiliares. E entonces non pasou nada, non pasou nada. Pero o segundo, se sumaba xente. Pero o terceiro se sumaba máis. Entonces, hai un momento, eu creo que é o día 8, que plantexamos unha asamblea general de toda a plantilla diante de dirección. Me vou ao meu taller, a ese taller donde me tiñan recluído, con Julio Aneiros, chego ali, vexo que todo o mundo está parado, estou parado tamén,
me pon un paro tamén, e o ingeniero ven a que traballemos. Bueno, o ingeniero e o jefe era un bon tío, é dicir, unha persona coa que nos levamos moi ben, pero dixeron, bueno, hai que trabajar. Entonces, todo o mundo sabía que algo estaba pasando. Eu que conste que non sabía o que pasara. Pero sobre a marcha me vou enterando que acaban de despedir a 7, me parece que eran 7 dos nosos compañeros do comité de empresa. Amor, Riobó, Bueno, de repente aparecen 2 talleres próximos, pero talleres con moita xente, e aparecen, e á cabeza os compañeros de comisións. Compañeiros, vamos a facer a culebra por toda a empresa. Confluímos dentro, aquí iba do Asteleiro, estábamos en Arsenal, confluímos, seguimos o recorrido, pasamos pola sala técnica que nos quedaba no camiño, hasta chegar á dirección. Algúns dos que non están despedidos, pois xa concentrados dentro da dirección, falan coa dirección. E lle plantexan, estamos aquí hasta que nuestros compañeros despedidos se incorporen. En ese transcurso vemos como van metendo a policía aos grises, os van metendo dentro da empresa. E xa vemos posicións tomadas, pois, diríamos, nas zonas de acceso a este lugar. Entón, hai un momento en que dan a orden de atacarnos. E a orden de ataque da policía ven eso por diferentes puntos, non? Nos deixan unha vía de salida que era a porta que daba aos cantos. Aí se produce eso, os que salimos en unha media manifestación que vai á Plaza de España, retorna outra vez e retorna á Plaza de España. Pola Plaza de España sabemos que hai unha porta aberta de Bazán porque salíamos de Buzo, entonces deixaron unha porta no Asteleiro para poder entrar e cambiarse. Pero pasamos en fondo, fomos a Bazán, nos cambiamos e logo soupemos xa que Bazán decidira cerrar para o día seguinte a empresa. Entón nos pasamos toda a noite nunha casa de unha señora que nos conocía, claro, plenamente, que se pasa toda a noite desperta para darnos café, para darnos... Bueno, ela está moi en tensión, porque nos ve a nós tamén en unha tensión permanente, non? Entón, nos acordamos ali o seguinte: mañá pola mañá, todo o mundo a entrar na empresa, ás portas. Entón, nos vamos a distribuir porta a porta para, de alguna maneira, orientar a xente que está diante da porta, esperando para entrar, pois que se veña o cantón, diante do sindicato vertical. Facemos unha gran asamblea e explicamos, digamos, o que era a nosa proposta, que consistía en salir en manifestación desde o cantón, pasar pola Plaza de España e ir hacia Caranza. Cando a manifestación ven á altura onde está ahora mismo o monumento do 10 de marzo, que como sabedes estamos intentando que se traslade ao centro da plaza, etcétera, pois cando chegamos a esa altura, eu concretamente, os que íbamos á cabeza da manifestación, pois xa estamos chegando, xa habíamos desbordado todo eso, entón a policía intenta, cos números que ten, que en ese momento en Ferrol solamente había 100 policías, pois intenta cortarla pola mitad, é dicir, dividir para disolver. E entonces, pois oímos todo o ruido e os que íbamos á cabeza volvemos atrás para poñernos á cabeza desa situación, negociar coa policía ou plantexar esa unha vía. Xa non nos dou tempo. Eles non saben que ali ao lado había unha escombreira que ahora mismo está organizado, que queda máis baixo que a carretera, e había ahora unha especie de zona de aparcamento, etcétera. Todo iso era unha escombreira da construción. Que fan os traballadores que están ali? O grado de indignación era de tal envergadura que a xente colle pedras, pois eran eso, os cachos de ladrillo, pois cachos de cemento, de todo eso. E empeza a pedradas coa policía. E nos, eu cando chego a esa
esa zona, xa vexo a policía que empeza a retroceder. Pois a sensación que tiña é que esas pedras polo aire era como unha bandada de gorriós que caía encima dos policías, e os policías corre marcha atrás e nós detrás deles. E que pasa? Que se empezou tirando pedras en unha zona, e según ibas avanzando ibas encontrando pedras no camiño. Todas esas pedras caían ali, entón collías outra vez. Bueno, entonces a policía sale para atrás a toda hostia. E en un momento determinado tiña na calle que baixa, digamos, hacia o monumento, en esa calle que se chama Desde Marzo, pois en esa calle deixaron os 2 autocares que tiñan. No de diante, en ese máis avanzado, pois estaba o conductor. E entonces, cando a policía ten que retroceder, un mando que estaba ao lado do condutor baixa do vehículo e coa metralleta empeza a disparar. Eu sempre digo que probablemente o aire. A cuestión é que cando se empeza a disparar, pois todos os demais que levaban pistola e compañía, pois empezan a disparar. E entonces podía haber sido unha masacre. Unha masacre. Se non o foi, é porque non todo o mundo disparaba ás persoas. Había xente que disparaba ao aire, pero empezan os tiros e tal. Os tíos se colocan detrás do autobús máis atrasado. E hai un momento en que, despois de disparar e que a xente non para, pois hai un momento en que intentan fazer unha especie de contraataque para recuperar os 2 autobuses. E en ese momento, Daniel, que vai diante de min, pero diante así, é dicir, a metro e medio, 2 metros, se dobla, co chisme que levaba aquí, se dobla e cae ao suelo. Eu penso que tropezou con algo, que caeu, intento levantalo e cando intento levantalo xa vexo que lle sale unha fonte de sangre daqui do centro da frente. Cando vexo aquilo me cago en Dios, pero ademais estaba vendo que a policía facía esa especie de contraataque. O deixa no suelo e o recolle a policía e logo leva a un centro de saúde e mantuvo a vida hasta chegar a Coruña. Hasta chegar a Coruña, pois, o levaran porque aquí non había nin siquiera solución. Amador e Daniel mortos, Julio Aneiros a punto de morrer, entra unha bala por aquí e se salva de puto milagro, porque uns milímetros e houberan ido ao carallo, non? Pero Julio Aneiros vai a pasar logo un tempo de recuperación bastante largo e está na cárcel con nós sin duda ninguna. E logo se produce como consecuencia de todo eso despidos, bueno, todas as detencións, máis de 100 personas que pasamos pola cárcel da Coruña, o proceso dos 23 que se produce máis tarde, a represión sobre as nosas familias. Eu conocí a miña filla durante os 2 anos que estuve na casa, pois a conocía porque chegaba de noite e había na cuna e había, bueno, pois encantadora, e eu salía máis reforzado desa visita, pero ela a mí non me conocía. Non me conocía, salvo fins de semana, os que había, porque había fins de semana que tiñamos dedicación, como poño, por exemplo, ese cursillo que fixemos alá a dar en Valdoviño, foi todos os días da Semana Santa, mentras outros se dedicaban a pasear, pois nos salí encerrados, pois dando un cursillo, non perdín a familia, pero a punto estuve de perdela. Non, claro, esa era unha situación insoportable, e a miña muller, pois me quería moito, e eu a ela, pero, bueno, logo falamos da familia, pero, bueno, moi complicado, moi complicado, moito. Non era fácil asumir eso, non? E a miña muller, cando nos casamos, tampouco sabía a miña implicación, e a miña muller non lle podía contar determinadas cousas, porque de alguna maneira era un risco para mí, para a organización, e era un risco para ela, porque se non sabe nada non pode dicer nada, pero se sabe algo, por aí unha detención pode levar a que caigan pois outra xente, non? 1 de julio de 1975, xuicio, que vai a durar 3 días, o 1, o 2 e o 3, e chegamos ao xuicio, durante 3 días se nos xulga,
temos determinadas intervencións, bueno, o ataque feroz do fiscal e a actitud dos xueces que non nos deixan decir máis que determinadas pequenas cousas que nos cortan nas nosas intervencións, que non nos deixan, pero no xuicio evidentemente hai unha representación de diferentes institucións a nivel europeo e a nivel mundial. É dicir que tamén o noso xuicio foi un xuicio que tuvo unha certa repercusión. O noso xuicio era por terrorismo, que non fixéramos terrorismo nunca, pero era por terrorismo, manifestación ilegal, organización clandestina. Nos vinculaban ao Partido Comunista, e que non tiñan, no meu caso non tiñan forma de demostrar nada, que nunca me encontraron nada, pero diríamos, tiña outra dimensión. No xuicio temos unha serie de intervencións finales que nos la cortan e nos obrigan a que nos fagan outro tipo de preguntas, todo eso. Bueno, eu sei que a miña declaración final foi nos acusan de terrorismo e eu toda a miña vida sindical e laboral, pois me dediquei a defender os meus compañeiros e os representei en diferentes momentos. Tuve reunión con diferentes institucións, me reunín con ministros, me reunín con, é dicir, realmente non aparecía terrorismo por ninguna parte, non? Dice, entonces remato con unha idea, e se eso se lle pode chamar terrorismo, entonces serei terrorista toda a miña vida. Volvo á cárcel e o 20 de diciembre morre Franco. E eu creo que o día 29, antes de fin de ano, poñen en libertad a xente do Milón. Pero nos non. Por qué? Porque houbera mortos na nosa manifestación, mentras que o Milón non tiña relación con mortos, nin sangre, nin historias, non? Claro, en ese momento, despois do xuicio, a mí me deixaron en Carabanchel, a Riobó mandaron a Zaragoza e a Amor o mandaron a Pontevedra. Entonces, vamos, esa dispersión que sempre facían para evitar que houbera coordinación, que houbera comunicación. Cando se conoce a noticia, nos a conocemos, estando en celdas de castigo, por un grito que se produce pola noite. E eu non sei exactamente quen deu ese grito. Murió! E era con unha especie de... con unha especie de alá no fondo que aparecía ese grito como murió. Bueno, pois claro, quen iba a morrer? O que estaba a punto... O que xa se contaba con que morría. E nos sacan, despois da morte de Franco, nos sacan de celdas de castigo e nos levan ás nosas celdas, non? Entonces, bueno, a celebración, coño, é que ademais, diríamos, todos nós éramos conscientes de que a súa morte era, diríamos, era unha especie de peza vital, a pesar de que pretendían aquilo de o franquismo sin Franco, pero era un tapón que era moi importante. Bueno, pois, para a nosa libertad, era moi importante para o futuro do país, etc. A celebración a fixemos na comida. Esa celebración se produxo no interior, pero de todos modos os funcionarios xa nos vían con cara sonrinte, é dicir, bueno, na práctica les estábamos impoñendo a aceptación de que as cousas cambiaban, non? O que aprendín é unha cousa, en este mundo a batalla polos cambios é imprescindible. É dicir, que pobre de nós que non houbera, diríamos, minorías que en algún momento se convirten en maiorías para producir ese cambio. É dicir, que eu aspiro a contribuir dentro do que poido a que unha nova maioría poida producir un cambio no mundo. Como é posible? Quere dicir que tamén é verdad que unha parte da población vai aprendendo que é posible producir cambios.